Unha fermosa tarde, ao andar polo pobo, unha cantiga eu escoitei. Quedei baixo a sombra dun vello valado, escoitando aquel fermoso cantar. Era unha mociña que vivía soiña e cantáballe ao neno do seu corazón. E lle dicía: durme, durme, meniño, durme, anaquiño do meu corazón, que teu pai voltará cando volte a emigración. Pa min a lengua galega é fundamental, é fundamental. Eu creo que se non tuveramos esta fala, probablemente seríamos de outra maneira. Seríamos totalmente distintos, de outra maneira. Eu así o creo. A min outro día, unha escritora de Lugo me dixo si non estaría disposto a escribir poemas en castelán. Bueno, porque había aí un tema pa ir a uns recitales de... E eu dixen: mire, eu teño uns principios e que xa non me atopo. É dicir, eu non podo contar ou non podo escribir unha cousa en castelán se a cousa que me está contando se dá no Cortello, no Aguillón, no Fungueiro. É dicir, non podo dicirlle a un castellano o que é o rego que leva agua á veiga, porque el falará dun canal, pero eu falo dun rego, dun regueiro. É dicir, non me cadra, non sei se sería capaz. Realmente non sei se sería capaz de contar, porque ademais sempre me movín un pouco Claro, cando traballei no meu traballo, eu tiña moita relación con Portugal e traballei alí, e estuve vivindo alí, é dicir, e era como estuvera aquí, falaba sempre igual. Entón, hasta na escrita, pa calquer cousa, facturas ou outro, sempre era no noso, entón sería moi difícil. O idioma noso é, o idioma é todo. Eu, que veño neto e fillo de mariñeiros, gustaríame embarcar nun barco e remar, remar, acompañado de Ulises, visitar unha illa encantada, de praias fermosas e area blanca, donde un neno xoga cun papaventos. Alí quedamos, alí estamos, non sei hasta cando.